Buenos días a todos e a todas, eu son Diego González e hoxe vimos a falar sobre o Crepúsculo e as Formigas. Este é un libro de relatos publicado en 1961 pola editorial Galaxia. Foi escrito por José Luis Méndez Ferrín, autor nado en Ourense o 7 de agosto de 1938. É un político e escritor español en lengua galega, ampliamente recoñecido como un dos máis importantes e representativos da literatura galega contemporánea. Ademais, foi doctor en filoloxía e presidente da Real Academia Galega. Ao analizar os contos, descubrimos que moitos dos trazos que caracterizan a nova narrativa galega, por iso, é unha das obras máis representativas deste momento. Ao comezo do libro, o propio autor, nunhas poucas liñas, dinos cal vai ser o punto de vista. Afastado, desde a altura, con problemas de visión clara, a noitiña e con bafo no vidro, enxerga os habitantes da vila. Varios contos desenvolvense nun marco urbano, pero non no centro das vilas, en lugares cuidados e atractivos. Son barriadas periféricas, en casos sen nome. Teñen lugar en Vigo, Ourense, Santiago... Referente ao tempo externo, os relatos sitúanse no presente. Pódese dicir que nos anos 50 ou 60. Por outro lado, se falamos do tempo da historia, diremos que son relatos que abarcan pouco tempo. Desde minutos ata poucos meses. Nos relatos, tamén, hai unha clara preocupación polo paso do tempo. Este vaise sen que nos decatemos. Pode ser moi lento ou rapidísimo, mas nunca se mire polo reloxo. É un tempo psicolóxico. Os persoaxes están descritos con poucos trazos. Coñecémolos por medio dos seus diálogos ou monólogos interiores. Raramente se identifican polos seus antropónimos. Aparecen iniciais para mostrar que son arquetipos de humanidade, apelidos, como Ramil, nomes moi comuns, como María, ou alcumes, como o portugués. Estes persoaxes son seres que teñen eivas físicas, cegos, tolleitos, coxos, seres deformes... O cadro asesinado é un adolescente deforme, de face verde, dúas cartas ao lou, donde unha muller aparece sen pernas, os homes e a noite, Pituras era coxo... Moitos teñen problemas psicolóxicos. Darío é un perturbado sexual, un chincle durme no teito, León Barreiro é un depresivo, Boas Noites Eire, Violeta é unha social, non ten con quen falar, ninguén é tan culto como ela. Proceden dunha sociedade marxinal, non teñen orixe nin destino, non sabemos de que viven, xa que casi ningún ten profesión, agás o protagonista de diario, é carpinteiro. Están dominados polo medo, son seres angustiados, son violentos e sensibles. Estes personaxes viven nunha realidade moi dura e intentan rexeitala. Foxen desta realidade que os fere mediante o suicidio. Refúxanse na bebida para esquecer ou matan, asesinan, destruen ao monstruoso. A realidade, dolorosa, é aceptada no caso de Rosa, en A Casa Azul. Intenta rebelarse, mas remata facendo o inevitable. O protagonista de diario é o único que asume a realidade adoptando unha postura positiva. Decide non suicidarse, cando se libra da figura castrante do pai e se acepta a sí mesmo. En canto ás voces narrativas, os autores non utilizan unha única voz. Hai un continuo cambio de voces. Os novos narradores tentan ocultarse detrás dos seus persoaxes. En O Crepúsculo e as Formigas vemos esa multiplicidade de voces. En esta obra podemos encontrar tamén símbolos. A fiesta aparece desde a introdución, achega cara aos vidros, e está presente na maioría dos relatos. A escuridade, as tebras e a noite, os espazos mal iluminados son unha constante na maioría dos contos. As cores negras e grises crean un ambiente tétrico que nos anticipa o medo, a desgraza, a angustia e a morte. A morte do neno, Ramón mata Ana ou Suso Ramil, son traxedias que suceden arroupadas pola oscuridade. A luz da lúa tamén ten influencia nestas. Cobre o cadáver de María, o de Charles na caída ao mar, ou do neno de Mingos. Ademais, tamén aparecen os insectos. Son ínfimos, sen personalidade, máis violentos e que loitan pola supervivencia. Ao mesmo tempo, son uniformes, anónimos, nas súas características. Por iso simbolizan os humanos que protagonizan os contos. Seres sin importancia, sufridores e violentos, incapaces de fuxir porque o mundo se lles fai grande e ao mesmo tempo apréxaos. Isto xa se nos anticipa no título, Crepúsculo, Luscofusco, imos ter violencia, medo e morte. E formigas, seres uniformados, cunha importancia mínima e un destino mortal.
Sen dúbida ninguna, un exquisito libro.